Obradoiro logrou a primeira vitoria da temporada. Foi na cuarta xornada de Liga en Manresa nun final cheo de emoción. Quedaban uns 7 segundos pro final e o base do Obradoiro McConnell empatou o partido 69-69. Tivo Manresa unha posesión final con apenas 2 segundos para gañar o choque. Sacou de banda, buscou o lanzamento, pero non logrou a canastra. Chegouse a prórroga e aí o conxunto galego amosou mellores sensacións. Vitoria por 78-82, a primeira do curso. Os máximos anotadores foron Whittington con 19 puntos e Rosco Allen con 18. Debutou a nova fichase do Obradoiro. Malias o completar un adestramento, Dulqui xogou máis de 20 minutos e notou 7 puntos. Con un adestramento co seu novo equipo, debutou Deividas Dulqui co Obradoiro. E vai a estrea tivo lituano. 7 puntos, 4 rebotes e 3 asistencias. A súa chega foi decisiva para que o Obradoiro acadara o primeiro triunfo na Liga.